primas. Extraño as arrugas das vosas caricias. Extraño o sosego da vosa mirada galaica, dando paz ao animal máis ferido. Porque os vosos peitos foron as máis entrañables, caixas fortes. A G de Galicia é de generosas, a A de Galicia é de Amalias, a L de Galicia é de Lolas, a I é de Isauras, a C é de Carmen, porque o vosso vau quenta pés, porque o vosso andar encorvado fai honra ao arco que fostes, a postura estirada no cadaleito. Amamantastes, criastes, soñastes, podastes, vendimastes, sufristes, voastes, caístes, galeguizastes, arrabañastes, estudiastes, amastes, leiteiras, mariscadoras, amas de cría, amas de casa, seitureiras, viticultoras, tecedoras, gandeiras, entroideiras, labregas, castañeiras, panadeiras, comadres. Gracias, moitas gracias, amigas, porque a vosa banda sonora fai fructífera a nosa vida. O ruído da pisada na folla seca, o son das ondas, o tolón das chocas dos cigarróns, o ruído da auga termal baixando polo val, o eco da voz nos lagares, o son do aire entre as cepas, o alento enrevesado a subir unha corredoira, os llantos da vaca recién parida, o ruído do leite que ferve, o son da choiva cando cae na pedra, o son do alento da vaca recén parida co xatiño ao lado, porque nunca vin un sorriso sen dentes que iluminara tantos espazos, porque se añoro algo é a elas, porque voar ao lado delas na infancia dache aspra sempre, porque a noite que a miña ela partiu deume forzas para que esa despedida non fora de vaguas e berrarlle o mundo desde Galicia e desde este gran recuncho que é Verín, Monterrey e todos os concellos que forman parte da DO, que somos unha potencia mundial, porque a República Independente das súas casas era Lareira, onde gobernaban o mundo, onde pariron, onde nos deron luz, porque Matriarcas de Guadi fala de vós. Fala de vós, mulleres verinenses, que xunto cor vosos homes mantivestes viva a tradición que hoxe celebramos.